Bos días, amiguiños. O conto de hoxe titúlase Unha feliz catástrofe. Espero que vos goste moito. Antes da catástrofe, a familia Rato vivía nun modesto tobo entre a cociña e o armario dunha luxosa casa nun barrio elegante. O señor Rato estaba orgulloso dos seus bigotes e da súa voz grave. A señora Flora Rato era garimosa, modesta e dócil. Tiña sempre a súa casa limpa e ordenada, e os seus fillos, Teddy, Toby, e as súas fillas, Nancy, Nora, Nelly, Nutsi, Nanette e Nina, aseados e ben mantidos. Antes da catástrofe, os días eran monótonos no fogar da familia Rato, mais sempre acababan cunha cea saborosa que a señora Flora preparaba durante toda a tarde, porque o señor Rato tiña un padal refinado. Os pequenos admiraban os bigotes e o enxeño do seu pai, cando, con aires de importancia e mirando cara ao teito, o señor Rato probaba a sopa e dicía: Flora, a isto viría ben un chisquiño de perexil picado e un chorriño de aceite de noz esparexido no último momento. Despois da cea, o señor Rato contáballes aos seus fillos as aventuras da súa xuventude. As pirámides que el visitara, aínda descoñecidas para o home, as bodegas dos barcos piratas, nos que dera a volta ao mundo, aquela vez na mesquita de Istambul, as súas primeiras pegadas na lúa, agochado na bota do astronauta Armstrong, e a historia do gato rayado no escenario da Ópera de París. A señora Rato non se aburría ao escoitalo, porque aínda non coñecía todas as historias do señor Rato. El contaba unha nova cada noite. Ela, mentres, recollía a mesa en silencio. E, se algunha vez lle caía a tapa dunha pota, ou facía ruído ao fregar a louza, o señor Rato paraba resignado e os ratiños dicían: «Shhh, silencio, mamá, que papá está a falar». O señor Rato era presidente honorario do ICRAR, Instituto de Control de Ratoeiras con Resorte, unha sociedade de utilidade pública que non vendía nada, non compraba nada, non producía nada, non posuía nada, non tiña empregados, non pagaba impostos, nin presentaba contas. Ademais, por mor dos avances científicos, as ratoeiras con resorte xa non se usaban e non había moito que facer na oficina. Mais, o señor Rato sempre se sentía abafado coa súa tarefa. Antes da catástrofe, o señor Rato saía todas as mañás cara ao seu traballo, nervioso e apurado porque chegaba tarde. A oficina estaba nun tobo do segundo piso da casa de enfronte, e todas as tardes, antes da catástrofe, regresaba ao seu fogar canso e pensativo. A señora Flora recibíao sempre coa mesma pregunta: «Que tal che foi no traballo?» E el sempre respondía cun suspiro. O señor Rato chegaba canso e desexaba tranquilidade. Quería o seu xornal, as súas zapatillas, oír as noticias na radio, un pouco de calma e de orde, os pequenos quietos, un aperitivo, un cigarro e, sobre todo, a cea. Así era cada día a vida no fogar da familia Rato. Pola noite, os ratiños soñaban coas aventuras do señor Rato e adormecían felices pensando: «O noso pai é un gran rato». Mais entón aconteceu a catástrofe, o inesperado, o inexplicable. Un mar de auga entrou polo tobo adentro. Rompera un cano
e, nun segundos, o confortable fogar da familia Rato quedou destruído. As camas, o aparador, as potas e a tacadeira de brazos do papá ficaron á deriva. Os pequenos asustáronse moito. O señor Rato estaba na oficina e Flora tivo que organizar ela soa o rescate dos seus 8 fillos. Pasadas algunhas horas, sans e salvos, refuxáronse no caixón dun vello armario que estaba arrombado no fallado. Aquela mesma noite, os ratiños durmiron en camas improvisadas e houbo sopa quente para todos. O señor Rato regresou moi tarde á casa e atopouse co tobo desfeito. Buscou a súa familia por todas as partes. As pegadas das patiñas molladas guiárono ata o caixón, en que dormían profundamente. Gardáranlle un pouco de sopa, e comeuna en silencio. Aquela noite non houbo radio, nin xornal, nin aperitivo, nin zapatillas. Despois, a vida da familia volveuse a organizar dentro do caixón, mais todo era distinto a cando vivían no tobo. Como non había potas, nin tixolas, nin tarteiras, nin espaguetes, a señora Flora dispuña de moito tempo libre e comezou a explorar os arredores na procura doutro burato. Seguida da súa prole, as súas correrías polo fallado foron cada vez máis longas. Logo comenzaron a buscar por outras estancias. Esas sí que eran verdadeiras aventuras. Daban con cans e gatos, entraban e saían de cestos e caixas, subían e baixaban escadas, descubrían vellos mapas e xoguetes rotos, comían e bebían o que atopaban. De regreso ao seu agocho, arredor da súa nai, os pequenos comentaban excitados as aventuras vividas na xornada. Estábanse a divertir coma nunca. Nun cesto cheo de xoguetes descubriron unha guitarra e levárono ata o caixón. A señora Flora mercou de contado o manual do guitarrista moderno. E, pasados 3 días, Nancy e Maisela xa sabían tocar. Toby e Teddy descubriron que tiñan boa voz e as xemelgas aprenderon a bailar. Axiña comenzaron a saír do caixón sons de cancións e melodías. Cando regresaba do ICRAR, o señor Rato atopaba os seus fillos tan alegres e animados que renunciou a mandalos calar. Tamén renunciou á radio. A guitarra e as cancións non lle deixaban oír. E as zapatillas. Perdéranse na catástrofe. Mais non renunciou a unha boa sopa. Así que púxose mansa a obra. Fixo probas e máis probas, e cada vez a sopa saíalle un pouco mellor. Pero aínda tardou tempo ata acadar a perfección da señora Flora. Cando o logrou, foi todo un éxito, e os ratiños aplaudían felices cada vez que poñían na mesa unha das súas proezas culinarias. Agora xa está todo seco no tobo onde antes moraba a familia Rato, e alí decidiu instalarse a familia Roedor. Chegan felices e confiados, coa súa cociña, coa súa cadeira de brazos, as súas lámpadas, as súas cazolas. Por desgraza, o Roedor non saben que un fontaneiro pouco cuidadoso reparou mal o cano. E colorín colorado, este conto está rematado. Espero que vos gostase moito, chicos. Ata a próxima. Chao.